Son varios os investimentos realizados polo Goberno Central en Outes nos últimos anos, encamiñados a unha transformación ecolóxica e digital cara a un modelo máis sostible que mellore a calidade de vida dos veciños. Entre os investimentos máis destacados nesta liña figuran a mellora na contorna do río Tins, financiada con fondos do Plan de Recuperación, e a conexión da Praza do Concello co Paseo Fluvial, no marco do proxecto de sustentabilidade turística do xeodestino da Ría de Muros Noia. Os investimentos que nos últimos tempos fixo o Estado, a Administración Central, o noso Concello, que basicamente son dous grandes proxectos. O primeiro é o da sustitución das luminarias, un proxecto financiado polo IDAE de cerca de 900.000 euros, que xa rematou ese proxecto hai un par de anos, e agora o proxecto Renaturoutes de renaturalización do río do río Tins aquí na Serra de Outes, un proxecto tamén de cerca de 1 millón de euros, onde participan, eso sí, outras entidades, non só o Concello de Outes. Na xuntanza de traballo, o alcalde e o delegado abordaron tamén outras actuacións futuras para o municipio, como a necesidade de avanzar en materia de vivenda social. Manolo González plantexou tamén a necesidade de desbloquear a situación do Hotel da Praia de Broña, en avanzado estado de deterioro. Algúna iniciativa en materia de vivenda de alugueiro social, que nos temos proxectada na medida en que agora mesmo é unha prioridade do Goberno Central, e creo que de todos os gobernos, analizar a posibilidade e a viabilidade de ampliar a oferta que por agora é moi minúscula en Outes de vivendas de alugueiro social. Outra das cuestións que tratei co delegado do Goberno foi a situación na que se atopa o Hotel A Viriña do Mar en Broña, que é un hotel que se leva varios anos abandonado, e que, non só está en primeira liña de costa, senón que ademais estuvo afectado por un proceso de incautación no seu momento, por temas de loita contra o narcotráfico. Justamente o que quixemos é interesarnos sobre a situación patrimonial deste inmoble de cara a resolver un problema, porque ao final o problema estamos sufrindo nós, os veciños, os cidadáns de Outes, posto que o inmoble cada vez vamos a un estado de maior deterioro. Creemos que tamén aí necesitaremos o apoio da Administración Central do Estado para resolver este problema.